Que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Son as 6:30 e xa sabedes que, como todos os días do ano, as receitas é cousa vosa. Da xente que está na casa, que se envía ao noso Instagram, @avoltascoprato. Pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal? Como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Estás contenta? Estou contentísima. Estás feliz? Que Felicísima. tal a dirección do coche? Moi ben. Xa está, o sábado xa está lista. Begoña onte tiña un meijallo, tiña un mal día, non sei que lle pasou aí, algo lle, non sei. Que perdeu? Miroute... Foi mal día todo o día. Foi mal día todo o día. Desde a noite anterior xa. Xa levaba 12 horas jodida. Bueno, hoxe entón vais a gañar. Claro, a ver, vámoslo intentar. Vámoslo intentar. E ti? Con meu permiso. Vai intentar con meu permiso. Si lle deixes, non? Claro. Que vos apetece cociñar? O que manda usted. O que manda usted? Pois non vai ser o que mande eu. Vai ser o que mande Pilar, de Meaño. Pilar, son de Ena, Coirón, e veño vos a dicir como se fai a orella. Hai que cocela de 25 a 30 minutos, bueno, xa se vai mirando máis ou menos, cando estea ben cocida parecido ao pulpo, lle botas aceite de oliva, pimentón dulce e picante. Pódese comer con cachelo ou sola, e xa está, a comer. Pulpo de cortello, a mí sáleme riquísima, está buenísima, a ver como vos sale. Sí. Pulpo de cortello, ben falado. Falou Pilar e falou ben. Igual que marisco de cortello, somos moi fans. A ver, rapaces, a orella. A orella, eu creo que é un dos produtos máis usados na hostelería de Galicia. Ti crees? En todos, en 80% dos bares hai orella. Sempre hai orella. Sempre. O sea, quero dicir, sempre hai ou de tapa ou de ración, sempre tes Sí. orella. Sí, sí. Si non a tes, eres un mal bar. Sí. Sí. É un mal bar. O regular. Sin licencia. Ou callos os domingos, sin licencia. Xuli, a ver, que nos vas facer ti? Bueno, pois eu vou facer unha receita de aproveitamento da orella que nos sobre cocida. Sírvenos simplemente unha orella cocida en blanco, o sea, sin unto, sin nada, ou senón un resto de orella do cocido. Vale. E ti, Bego? Pois eu vou facer tamén, vou aproveitar unha orella que está cocida, e vou a usar este pedazo de pan, que é un pan de cea. Este é pan de cea, non? Sí. Este é pan do bo, Xa verás que chulada vou facer con el. Isto esguinza a cabeza, Non me deas. Bueno, pois veña, a cociñar, marcho con Xulio, vamos alá. Muy bien. Veña, tes todo ali? Sí, perfecto. Sí, teño todo aquí. Pois veña. Xulio de Silleda, que vai facer orella no Voltas co Prato, Bueno, Toma, o que primeiro de todo, ti sabes preparar unha orella para cocer? No. Vale. Quero dicir, é curioso da orella porque todos comimos algunha vez orella. Quen non comeu algunha vez orella? Claro. Pero A miña filla maior encanta, e ademais. sabemos facer a orella, quero dicir, como se prepara? A ver, Eu non. maior parte da xente sabe a preparar, limpar e todo. Vale, menos É eu, moi importante, perfecto. sobre todo, limpala. Mira, a orella, como ves, esta en concreto ten un corte aquí. Facémoslle un corte polo oído, e aquí cun cepilliño limpámoslle ben todo o que sería o cerumen, a porquería Sí. que poda ter, porque é un animal. Ao Sí, final, sí. o animal non se anda limpando as orellas. Sí. Non a limpamos moitas veces ti máis eu. Non, eu sí, A ti sí? Sí, fala por- pois fala- eu- fala por falo por ti. min, entón eu non? No, entón dámoslle cun cepilliño e despois eu con papel de cociña paso, secolle ben. Xa, Quitolle todo ben e despois lava ben debaixo do grifo. Pregunta, e se eu vou ao carniceiro, o carniceiro limpa ou non? Ou tes que limpala ti na No, casa? é mellor limpala na casa. Vale. Sobre todo dentro do oído, como che digo, que dentro do oído son zonas que o carniceiro non se vai poñer a limparche. Claro, igual ten unha limpieza. limpieza pero é máis superficial, non? Eso é. Vale. E despois, estas, por exemplo, están cocidas en blanco. Bueno, esta, por exemplo, non está ben limpa porque ten aquí os O tío vai a pelar, os pelos. Entón, cun sopletiño dámoslle os pelos. Esta sí que está limpa, vale? Darlle cun soplete. Dámoslle con soplete, Perfecto. quitámoslle os pelos e despois procedemos a limpala ben. Moi ben. Vale. Agua ao lume, un poquinho de sal, hai xente que lle bota loureiro ou non, e a orella para dentro. Canto tempo? Eu cozo 2 horas. 20 Como minutos, 2 horas? 20 minutos que 2 horas limpar, non ten. No, estas están cocidas xa. Xa. Pero 20 minutos parecen moi pouco. Depende para que se use. Estas están cocidas 2 horas. Pero hai xente que as coce 20 minutos. Dixo a invitada que as cocía 20 minutos como o pulpo. Non escoitei nese Claro, momento. dixo 20 minutos como o pulpo, a mí parece moi pouco, pero igual, Pa. non sei. A ver que di despois, Pilar. Eu cando dolle ven. 2 horas, vale? Entón, Vale. esta está cocida, está ben fría. Para a receta que teño que vou facer eu, ten que estar ben fría. E vou facela en 2 partes. Unha parte é toda esta parte do oído, Ajá. que vou retirar, Que eso falo aparte, non? Do que é a Isto, orella eso que é. comemos normalmente. e toda esta parte, que a mí é que máis me gusta tamén, esta Que é que vamos a ti- deixar para outra elaboración, vale? Toda esta que trisca, e dentro do oído, toda a grasa que rodea, vamos a utilizar para facer unha base. Vale, É curioso. toda esta O do carniña. porco é curioso, porque aproveitamos cartílago, absolutamente todo. todo. Todo.
E o cartílago do oído, que é todo isto que tes aquí, vamos a utilizar para a outra. Por certo, se hai xente na casa que nos está vendo e quere contar como é a súa receita de orella, como facedes a receita de orella na casa, chamade 664-483419, ese é o teléfono da Voltas co Prato, así que chamade, por favor, contádenos como facedes vos a orella, se hai algunha receita particular na algunha zona de Galicia, xa sabemos que hai, por exemplo, festa en Vedra, pero se hai algunha zona que teña algunha receita particular, chamade, contádela e recordade que, como todos os días, luns, martes, mércores, xoves e venres, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, na Voltas co Prato, así que moi atentos. Xulio. Mira, isto ben picadiño, vale? E o que vou facer é saltealo un pouquiño, Vale. un pouquiño de aceite, e despois vaime servir para a base do prato que vou facer. Vale. Dalle aí. Gas. Aí está. Está Begoña moi calada. Sí, algo está tramando. Estou concentrada. A concentración non ten que falar, que non ten que ver ca faladoira. Escoita, voulle preguntar a ver que fai. Si, ti vai aí, vas a saltear isto e andas ca cebola tamén. Vale, vale. Mira, Hola, Begoña. Hola, Estás que moi tal? calada, Estaba concentrada, non estaba calada. Estaba falando conmigo mesmo. Pero é que ti normalmente É importante, concentrada cañotas. ladras. Mira, veña. Allo, picadiño, botelle chalota. Vale, a ceboliña esta francesa Chalota, que está sí, sí. partida en dous, pois esa. Ves que o allo está doradiño xa. O allo fixose antes que a chalota. Rostriuse un non? pouquiño, sí, Vale. e agora botelle a chalota. Deixamos que se cociñe un pouco, e agora estou cortando, ben ves, mira que Parecen tiñas... espaguetis de orella. Mira, que Parecen finiños. espaguetis de orella, verdad? E que queremos conseguir esa textura. Espaguetis de orella. Ti tiñala tamén cocida, polo que parece. Sí, claro. Toma, Sí. espagueti. Moi Son ben. teríamos que facer un pouco de magia de tele, porque Xa. faiche Ti tanto falta, a pois coces? eso. Pois mira, 2 horas e media, depende. Pois entón chamou moito a atención o que dixo Pilar. Mira, que vou te poñía. dicir unha cousa. A orella que ven, por exemplo, salada, coce antes, co mellor a orella dunha cachucha. A orella da cachucha tarda máis. Non sei se é porque está agarrada á cabeza ou non sei por qué, pero a cachucha sempre tarda un pouquiño máis. Vale. Que curioso, que historia. Que historia estas que aprendemos no A Voltas co Prato todos os días. Aquí E agora vou a botar neste allo, nesta cebola que teño salteado xa. Ajá. Vou botar así. A orella, ves? Maravilla. Aí, Pamba, mira pa aí. ras. E vai a saltear un pouquiño. Vou a saltear un pouquiño. Depois vou a probar a ver como está de sal. Vale. Vale. Pois tixolas en marcha, eu creo que é o momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, bueno, chamar. Que pase Dona Pilar de Meaño. Un aplauso para ela. Hola, Pilar. Ponte aquí, Pilar, por favor. Hola, Pilar. A ver. Pilar, quédate aquí. Xere ben. No, Pilar. Espera aquí comigo un minutiño, Pilar. Bueno. E xa ver moi lanzada, porque aquí a primeira pregunta que che teño que facer, antes de nada, é canto tempo coces ti a orella? Canto tempo? Pois media hora, 3/4 de hora, según... serio? Claro, según é o... Según que como sexa. se a orella, se é pequena, ao mellor 25 ou 30 minutos chega, se é máis grande, non. Pero se estaba É bona pinchando e mirando. Pero estaban dicindo eles que lles facía falta 2 horas ou 2 horas e pico. Ti non a pos tanto? Ao medio 2 horas, pareceme moito. Mima, pois vamos ver, por exemplo, mira, a de Begoña, vente pa aquí. Esta xa poñen picada, eu poño enteira. Claro, eles estuveron picando. Pero bueno. esta está cocida xa, Xa está cocida. Claro. Xa A ver, compraran... contalle a Pilar como fasti, porque parecen espaguetis Por de nada, orella. eu agora o que fixen Fai foi tipo espaguetis, está ben? rostrir un pouquiño allo. Parece lombrijas. Un pouquiño allo. Rostro tamén un pouquiño cebola, despois Sí, coa sí. este dorado, pico a finiña e boto así. Eu cozo pico e despois na máis Píquela cunha tiseira. Aceite, non, pimentón. aceite, oliva e pimentón, Aí está. sí. Como a polvo Tipo máis, pulpo, sí, aí está. É tipo pulpo. Moi ben. Sabe se lle gusta? Que como sabe, está rico. Eu creo que te vai gustar, Sí. Dame a idea así, Pilar. E agora Se vou leva facer... cebola non, porque son cara. Ai, Dios. Cebola non me chista, pero bueno. O pan, sí que o pan vai gustar que está bo. É que vai facer co pan, moi Pois ben. mira, quero te enseñar Sí, o que fago co pan. Mira, a ver. vou cortar, vou cambiar de ferramenta. Cambia de ferramentas, sí. Exacto. Entón, Ten cuidado cos dedos. No, esta non se corta, non teñes medo. Non. Con o... e agora collemos Pereiro vai o facer pan e estirámoslo así. Para conseguir unha lámina moi finiña, que vamos a dourar moito para que quede crujiente. Pero o Mira. pan está crudo ou que? O pan está cocido. No, está cocido. Mira pa aquí. Estira para que estuera crudo. Queda finiño, e o que vamos facer é unha milfollas ca orella. Xa verás que rica queda. O sea, vas facer láminas e vas ir colocando unha... Exacto, sí, sí.
Pero como vas facer? O sea, que, a ver, Vou facer unhas cuantas láminas de pan e vou facer así como unha milfollas co pan de cea e ca capa de orella. Este Se invento... pan de cea xa ten que estar a orella, Claro, bo. claro. Xa estamos, xa estamos solo. Entendo entonces que vai ser capa de pan, pan de cea, capa de xa. orella. capa de pan, capa de orella. Capa Capa de de orella. pan, capa de orella, así. E vamos rematar, vou rematar Así está bien. cunha maionesa de pimentón e allo. Bueno, tá que se sale, Begoña. Vamos a ver a Xulio. Pilar, ponte por aí, a ver. Ui, perdón. Non me leves a Perdón, alfombra, coa Pilar. Se me levas a alfombra, que facemos aquí? A ver o jefe aquí como fai. Pois mira, eu teño aquí unha pouquiña cebola pochada, que simplemente saltei un poquinho, unha ceboliña morada e un poquinho de allo. E estou cortando moi finiña tamén para facer un salteado de ceboliña, allo e orella. E por outro lado teño a parte que ten máis grasa, xa non sei onde dixi a miña ferramenta agora. A que ferreme que buscas? Esta de aquí, Vale. que a vou mesturar con outro produto que teño aquí, con este millo machacado para facer a base. Moi ben. Mira estes millos, que estes millos... Ese millo todo, entón, vamos a machacar. Vamos a machacar Os e vamos a millos. mesturar con esta grasiña para Millos facer salados. a base. Eso é. Ah, bueno, millos salados teñen que dar bo. Amigo, estes son, por Porque aí xa exemplo, non os que lle comes... Os que comes... Os que comer vendo fútbol, ti. O fútbol, eu non vexo que eu estou vendo a voltas Non lle compradas. botaste sal a orella, Non te equivoques. No, porque... Ah, porque así ya te claro. Salemos de todos. No, pero me gusta má base así con millo. Vai está a dar un toque crujiente, vai quedar moi rico, espero, che gusta. Espera. Bueno, Pilar, aí vai a pregunta do millón. Veña, A ver. Pilar de Meaño. De Dena, Coirón. De Dena Coirón. Pilar, Sí. a quen ves millor dos dous? De momento. De momento, se vexo os dous máis ou menos ben. Este ajustame a dela tamén. Ah, claro. Arregláchesme moito. É unha resposta maravillosa. Teño que dar un veredito de... Por iso justame a do pan de cea. Vale, por de momento o do pan de cea, o de Begoña, esa milfollas que está facendo con orella. Pilar, vouche pedir que vayas... Os millos, como eu xa non teño dente, non podo rallar. Pero vos non moer ben, no. Vai ir ben moído, sabes? Bueno, se vai moído, Vai sí. moído. Escoita, Pilar, vouche Sí. pedir que te sentes ali na zona de sufridores, vale? Na nosa cadeira, damoslle un aplauso a Pilar de Meaño, que está connosco no Voltas co Prato. Un aplauso. Por aí, por favor, Pilar. Por aí atrás. Aí nesa cadeira. Pilar, Ai, que un daño. espectáculo, de convidada que temos no día de hoxe. A ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, que tal, Carme? Hola, buenas tardes. Desde San Sadurniño, non? Sí, de San Sadurniño. Yo, que bonito, Carmen, que bonito é San Sadurniño. A verdad, Moi bonito. tedes unha zona preciosa, Unha zona preciosa. Oiches, cómese orella en Ferrol, non se come... Cómese orella, sí, cómese orella. Ai, sí. Eu tamén tiña a miña receta da orella. Que dis? Tamén tes a túa receita. Pero Sí. é moi diferente ao que estamos facendo hoxe ou non? Bueno. Parece-me que está mellor que fago eu. Que está mellor que faz ti. Pero mira, escoita, vouche mostrar a de Begoña, porque Begoña está facendo unha cousa que eu na vida, o sea, na vida vira. Resulta que está facendo milfollas, está lle poñendo capas de pan De pan de cea, mira. Sí. A ver, Xa as miña aquí medias preparadas. Estaba ben. Aí Aquí? estaba ben. Mira. Paraxoas. Sí, mira. ¿Ves? Mira. Mira. E agora vamos a empezar a tostar. Entonces o que vai facer vai ser torralas e despois poñerlle capa de orella, pan de cea. Capa de orella, pan de cea. Iso ten boa pinta, Carmen, non me digas que non. No, ten boa pinta. No, esa vai estar boa, porque o pan de cea xa sabe ben. Xa, tal como diz a de Xulio non che chistou tanto. Joder, A calla. min gusta máis a de Begoña. Juan, por nada, tes que vir un Teño día que dar aquí a ao sorpresa, programa, sabe? tes que vir un día, Carmen, e traer a túa receita de orella, vale? Vale? Vale. Veña, un bico gigantesco. Chao, Carmen, chao. Adiós, un bico para ti e para a xente de San Sadurniño. Como vamos, querida? Todo ben? Todo ben. Todo perfecto? Perfecto. Sí? Sí, sí. Facendo as túas... É que estou co rodillo, paz. Vale, a ver como va Xulio. Xulio, todo ben? Todo ben. Controlado? Todo controlado. Marchando todo, pois entonces vamos a contar 4 cousiñas a Galicia sobre a orella, porque a orella de porco sempre foi un manxar moi estimado polos galegos, tanto que en moitos casos se ofertou en tapa ou en ración. Mesmo hai tascas que levan con orgullo ese nome. A ver, quen non coñeza unha orella na súa vila, que levanta a mão. Como se o estivese vendo na casa, Si, son moitos, que me dera a min peregrinar por cada un deles, que houbera a Compostela das orellas. Case sempre servimos de salgada, cocida e adubada con aceite e pemento moído. Pero hai outras versións interesantes, con cachelos, a grella e mesmo escoitei falar dunha guisada con legumes.
Se sabedes do tema, xa sabedes, chamade e confirmado o dato, chamade ao programa. Por certo, que se queredes ir á Festa da Orella, tedes que ir, xa dicíamos antes, a San Fins de Sales, en Vedra. Ali levan 30 anos, máis de 30 anos, gozando desta pequena delicia. E mentre non chega a data, atención ás nosas receitas de hoxe. Nestas cociñas, o recendo cada vez é mellor. E agora, mira, parece que me recende así aquí cara a Xulio. Mira, mira. Home. Como recende, Xulio? Xa era hora que xa recendera ben o meu, A ver, o teu recéndeme ben, Pasa que me gusta darche caña. Bueno, mira, Sabes? como ves, eu teño as dúas tixolas apagadas, vale? Vale. A parte máis grasa que tiñamos aquí, que é a que vou utilizar para a base, e esta que vou utilizar despois para terminar con estes tomatiños. Con eses que hai tomatiños. dentro, Vale. Vale, entón agora, que fago? Machucar aí. Machucar aquí ben, Vale, vale. Os millos de antes que dicías ti, valos machucar. ves como van rompendo? Sí. Aquí lo xuntando para que non bailen para fora, Moi ben. Para que os poida comer Pilar sin para que problema. os poda comer calquera. Claro, calquera. Isto incluso ahora para estas datas que veñen é un entrante moi bo, No, está guai, É moi diferente. Oye, se falábamos antes dos bar orella, ti tes algún en Silleda? Bar orella, ou cerca, ou na tua Silleda zona? non. En Silleda non. Porque eu coñezo o Hai de en Santiago. o de Santiago, Hai en despois hai Santiago. outro en Ourense, tamén moi mítico. En Silleda que hai é orella en todos os bares. Vale. Non hai bar orella, pero hai orella en Eso. todos os bares. Moi ben, moi ben. Orella e lengua hai en todos os bares. En todos os lados. Sempre. Sí, é moita xente faladora, verdad? Sí, en por todos eso os digo, hai bares. moita lengua. Mira, ves como nos queda La como queda un super polviño. chulo, Fixadevos que queda como Queda como un polviño, vamos a rematar estes que nos quedan aquí. Sí. Entón isto vai ser o aporte crujiente que imos ter para esa base que tan guai. melosiña, esa parte da orella é máis melosa. Entón con isto vamos conseguir que quede melosiña e crujiente. Cheira hasta o millo triscado, Cheira hasta o verdad? millo, claro. O millo torrado cheira. Solta así o Isto, dedo. mira, botámoslo aquí na tixola Hola. e agora mesturámoslo, ben? Mira, orella con millo, eu creo que na vida, Igual a xente da casa sí, pero eu, na vida, orella con millo. No, pois é unha base moi rica, xa verás como... Quer dicir, orella con pan que está facendo Begoña, sí, Claro. porque é o mítico. Porque é moi mítico. É moi mítico. Non arriesga. Non arriesga nada, non arrisca na vida. Pero, sin embargo, mirar, orella con millo, mira como se lle pega a orella Claro, ao millo que todo. pegadiña. Queres probar como queda de crujiente? Sí, claro. Mira, fixadevos na casa como queda, verán, vedes, queda pegadiña a orella. A ver, queres mandarte, sei que che fai ilusión. Espera, que agora que estamos aí mostrando ya a xente, agora que ven a cámara. Ahora colle de aquí. A ver, aí está. El avión, ha sido bueno. Así. Oi. Que mola. É un caramelo, Oh, É un caramelo. está boísima, Vale, por Moi ben, moi ben. outro lado, Moi rico, por outro lado teño estes tomatiños que lle fixen simplemente un corte e agora sí que prendemos aquí Vale. E vas dando cos tomatiños. e vamos a dar un salteado hasta que se nos separe un poquinho a piel Vale. e nos quede un pouco cocinados. Vou falar con Begoña, que a pobre está sola. Moi ben, por Está pasando malo. A ver. Dalle. Todo de maravilla. Que va, estás moi calado, que che pasa? Que vou A ver. estar calado? Sí, estás moi calado. Home, non quero interrumpir a xente. A ver, Mentre fala. quer decir, normalmente eres máis faladora, non? Non, Estás no. aí. No. Estou ben. Non que Estás va. ben? Estou normal. Sí. Non que va. Estás ben? A dirección Estou de COPS, concentrada, todo estou ben? concentrada. Vamos Sí, con sí. pregunta de concurso, Begoña. Muy bien. Vamos a ver. Para a xente que está na casa, por 50 euros, que tipo de pan usa Begoña na súa receita? Moi fácil, De cea. De onde? De cea. De onde? De cea. Vale, que tipo de pan usa Begoña na súa receita? 664 48349 e teñen o teléfono do Voltas co Prato. Cea. Vale, perfecto. Chamade, veña, que repartimos 50 euriños. Ai, Dios. Aí Gústame de vamos. torrar o pan así, Sí, queda guai. Pareceme unha boa solución, sabes? Bueno, tamén se o pan ao mellor xa te ten 2 ou 3 días, podelo usar. Claro. Sabes? Entonces, bueno, Bueno, ahora tes aquí é un unha ovo, fórmula. vas a facer. Vou facer unha mayonesa de allo e pimentón, vale? Vale, que non se queime, No, por eso yo estou baixando. Aí vai, está ben xa. Listo. Botei Dixetes que pouco vas allo. facer unha mayonesa Saco yo de... nervio para que non repita. Espera. Ao xeito, vas facer unha mayonesa de allo, allo e pimentón, sí. E o allo quitas o nervio. Quito yo nervio para que non repita. Vale. Para un ovo, con un medio allo, xa nos chega. Non botar yo allo enteiro, porque son faise moi fuerte. Amiga. Vale. Entonces, xa te teño explicado. Un huevo, vale? E 200 de aceite. Un ovo, 200 de aceite. Para facer... Aí. Eu Moi sempre ben. deixo un pouquiño así, se lle teño que ir añadindo despois. Perfecto. E agora vas dar ruido, E agora simplemente termino aquí, movo ver. un pouquiño.
30 segundos. Unha manesa de allo. 30 segundos. E vai botar tamén o pimentón. E agora, Porque o pimento moído que diste, o pimento moído vai moi ben ca orella, de feito é un Home, clásico. claro. valle de clásico. maravilla. Escoita, E agora, botamos un poquinho de pimentón e revolvémola. eu creo que non compensa comprar mayonesa, Non compensa. Que Non va. compensa nada, No, En que va. 30 Además, segundos encima está a casera, que está boísima. Claro, en Non che 30 fai segundos está falta... feito. Claro, a mí. 200 de Sí, aceite sí. e un ovo, xa É está. un huevo, un poquinho de sal que llevamos a Un pouco de botar. sal. Oh, Aí. xa está. Sí. En este caso, o que vou usar de ácido é o limón. Vale. Un toquiño de limón, así, listo. Mima. Xa está. Mima. E agora vou ir facendo as capiñas da miña milfollas. Oh, espectacular, fixeches aquí en un minuto. Mira, se le dibuja unha sonrisa. Mira, Ah. estás xa máis contente, verdad? Cual. No te veñas arriba, No te veñas arriba. Quero dicir, hai algunha maneira de conseguir que non sexas un pouquiño toxo? Eu, sí. Invitándome a cenar. Ou algo así. Hai que ser simpáticos. E pagando eu, non? Claro, Claro. Estamos dicindo invitando. Invitando. Moi ben. A ver, Mira, entón vamos vas allá. montar, non? Mira, sí. Vou facer así unhas lágrimas no plato, No, hola. que me gusta moito dibujar. Hombre, Oye, unas e agora? lágrimas. Unhas lágrimas, iso chamarlle lágrimas. Echámoslle lágrimas. Agora voulle botar un pouquiño de tamén de pimentón á a orella. que fixeches. Sí. Os E agora- espaguetis de orella, como bautizamos nós. Aí Vamos a sacar está. isto de aquí. E agora Que se vamos vexa ben. Aí. a ir montando a orella. A ver. Vale, así. Vamos dando así. Buah, que E pasa. vamos a poñer un pouquiño da maonesa. Pois, Sí. fixade vos, xente da casa, que estamos facendo milfollas Aí. de orella. Capa de pan de cea, Facilísimo. capa de orella. Capa de pan de cea, capa de orella. E hai xente que, claro, que a xente quere cartos, quere Home, falar claro. da orella. A ver, hola, que tal? Boa tarde, Pilar. Boa tarde. Que tal, como estás? Ben, Que te parece este plato? a mí maravilloso. Verdad? por Dios. Estábalo mirando desde Negreira, estaba checando a baba, verdad? Home, claro. Bon, ti eres moito de orella, entonces, entendo. Sí, bueno, moito non, pero gústame. Ah, bueno, gustache. Pois mira, eu vou intentar darche 50 euros, se sabes a resposta. Vale? A ver, Vamos alá. Que tipo de pan utiliza Begoña na súa receita? pan de cea. Bueno, xa está. Xa está. 50 euros que viaxen directamente para Negreira. Un bico xigantesco, grazas por chamarnos, vale, Pilar? Vale, gracias a vos. Veña, chao, chao, un bico. Chao. Maravillosa Pilar, maravillosa Negreira tamén. Vamos con Xulio, vale? Sí. Alá, alá. Muy bien, chao. Vou pa aquí. Aí estamos. Hola, Hola. que tal? Moi ben, xa estou. Sí, xa estás? Xa estou listo. Mira, Vale. xa teño, por un lado, esta especie de migas que fixemos co millo, máis que a parte máis graxa, non? Da orella, A parte melosiña da orella. Vale. E os funlle separando ahora, como ves, para ver se estaba ben cocido o tomate tamén, xa están os tomatitos, a cebola, o allo Vale. e a orella. O sea, xo tes todo... Xa teño para emplatar, pero faltame despois rematar con un pouquiño de pimentón, pimento doce e un pouquiño de galmesán rallado. Ah, galmesán de Arzúa, vale. Pois mira, mentras te vas Claro. preparando vou falar co público, vale? Porque xa que temos público hai que aproveitar e falar con él. Vente por aquí, vamos falar ca nosa convidada de hoxe, a ver. Pilar, onde está? Ai, que non te vía. A ver, contame, como ves a historia? A historia... Eu a historia dela vexo máis, pero esta historia de así da orella non a vexo. O sea- Agora que lle vai botar queso tamén. Pilar de Meaño non confía... Helena. Non confías na... Ah, no, pero é Meaño, non? Sí, Perdón, perdón. Pero dice Dena, somos Dena. Dena. Vale, Dena é máis que Meaño, agora é. Mira, non nos vamos meter en problemas, Vale. Vale, Dena. Dena, eso, vale. Pilar de Dena non confía en Xulio ahora mismo. Dixeches que... Eso de queso, eso, non vexo a orella así, moi adalado pan de cea, eso sí, pero o daqui, home, ao probar xa che direi. Ao probar, se me dirás, vamos a preguntar á veciña, a ver. Hola, que tal? Ben, Como se chama vostede? Dolores, Dolores, e vostede confía nas orellas que está vendo aí no programa ou non? sí. Sí? Lola Os dos confía ben. cociñan ben, Lola, ti crees que vai estar boa? Eu penso que sí, Segura? seguro. Ti eres tamén de Dena, Lola?
Lola? Tamén. Tamén. Sí, é de meaño tamén. E de Meaño tamén? Pero a ver, de Meaño ou de... Vamos a ver. Mira, son do Ayuntamiento de Meaño, Vale. pero non pertenece a Dena, pertenezo a Xil. Vale, non nos vamos meter en problemas localistas. Exacto. Un aplauso para o público que temos hoxe aquí connosco, que son maravillosos. Un aplauso. Gracias por vir a todos e a todas. Vamos con Xulio, porque hai xente que non confía en Xulio. No. Atención, Bueno. Atención, que hai xente que non confía en Pero Xulio, ten que... Mira que bonito. Cuidado. Mira que chulada, Pero mira que bonito che quedou. Mira, teño a base do Ves? millo ca papadiña esa da orella, que non é a papada, pero Sí, bueno, sí. ten a textura da papada. No, eu quero que orella. sepas que hai un señor que estaba dicindo ahora, eu confío. Eu Por qué? confío. Por qué, amigo meu? Eu confío. Só lle Amigo faltou meu, sacar o bombo. Xulio, Moitas gracias. Xulio, Moitas gracias que Xulio. Fixémonos amigos hai un pouco aí. Así que... Mira, ahora, un poquinho de ceboliño. Vale. É un pouco de pimento doce, Claro, se está, un non? poquinho de pimento doce. Hola. Pero eu vou arriesgar co queixo, Porque No, penso... escoita, o prato está precioso, Home, claro. O prato está precioso. Merece ou non merece un aplauso? Claro que merece un aplauso, home. Mira. Vamos a dar un aplauso, mirade, pai. Como está relando aí queixo. Ala, ves? Que gusto mira, dame. Mira que cousa bonita. Va. E o allo é simplemente decorativo. O allo decorativo, porque que non o hai coma. Hai quen lle gusta comelo frito. Vale. Está frito só. Entón, Vamos facer a pregunta de concurso. A ver. Antes de levantar a Pilar. Veña. Quen empregou millo no seu cociñado? Xulio Mato, de Silleda. De onde? Xulio Mato, de Silleda. Por si non quedou claro, Xulio Mato, de Silleda. chamade ao Voltas co Prato, hai 50 euros en xogo. Veña. Pilar, teste que levantar. Pilar de Meaño. De Dena. De Dena, non de Meaño. Levántate, Pilar, vente por aquí. Vente Ahora conmigo. vamos a probar, No, a ver si facemos- diré Vente yo. por aquí, a ver, vente a por aquí, ver. vente por aquí. Vamos a Colócate aí probar. na zona de probadores, dobla aquí a esquina, aí está. Así. Doblas aquí a esquina. Aquí. Pimba, aquí está ben. Bueno, Pilar. A pinta ten Dena. a Oi, preciosa. tes dous... Mira, quero que a xente na casa vexa os Ei. pratos, por favor. Vamos mostrar os pratos á xente na casa porque temos aquí dúas orellas espectaculares que fixeron os cociñeros da Voltas co Prato hoxe, así que... Como armiñas, Está como para vos. armiñas. Mira. Pilar, que? Mira, por un Mira. lado tes o milfollas O milfollas. de Begoña e por outro lado tes a orella con millo de Xulio. Tes que probar. Que é moito máis fácil de comer. Que é moito máis fácil de comer. Tes que probar, cando queiras, adiante. Tes que ir probando as dúas que nós queremos repartir cartiños mentras tanto, vale? A repartir as cartinhas. Aí vai Pilar, mira. Vela. Vamos alá. A ver. Uf. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Lila. Lila, esa misma. Lila de Ourense. Lila de Orense. Oites, en Ourense hai unha orella, a que sí? Ay, hay muchas Ay. orellas. Pero hai un bar que se chama Orella. Hay ¿Ves? un bar que se llama Orella, sí señor, sí Xa o señor. sabía eu. Bueno, Lila, por 50 euros, quen empregou o millo para cociñar a orella? Oh, Julio. Oh, Julio, claro. 50 euros que marchan para Ourense. Moi ben, no, pero espera. Lila, Sí. con lanzada que... Gracias. No, sí, gracias. Gracias, encantada de veros. Que os beso todas las tardes. Pero Lila, escoita, con lanzada que Dime. tes que vir un día ao programa. Claro. Bueno, eso ya falaremos. Vale, xa o falaremos, veña. Un bico enorme para ti e un bico enorme para os de Un Ourense. vecino muy grande para todos. Veña, Dice, chao, Os dos estaban muy ricos. Xa o dixo ela sin probalo, gracias. Chao, Lila, Hombre. chao. Mi Xa o mai. dixo ela sin probalo, Este está espectacular. Bueno, Espera, dade máis, Mauro, dade máis. No. A ver. Ai, Dios mío, Espera. Ai, Dios mío. Mira. Non para de comer, Vou Pilar. merendar ben, para. Pilar. Oi, Pilar. Bueno, por un lado temos... Espera, Pilar. No, déxeme falar a min que son un presentador, Pilar. Vale. A ver, fala. Por favor, por un lado temos o milfollas de orella de Begoña e por outro lado temos a orella con millo Con de millo. Xulio. Bueno. Ahora, Pilar, neste momento tesme que dicir quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe. Mira, presentación pero sabor esta. Entón, con que quedas? Co de Begoña. Begoña! Gaña o Voltas co Prato do día de hoxe. Ai, Dios mío. Sí que lle gustou, Gustoulle desde o principio. Espectacular. Pero Pilar, escoita, Pilar, podes seguir comendo se queres, Se falo como todo. Podes seguir comendo o que queres, ti, Vale. Non te preocupes.
eres ti. Pilar, gracias por vir. Veña, señoras e señores, quedamos merendando con Pilar. Vostedes quedan agora coa actualidade de Hora Galega. Chao, ata mañá. Chao, chao.